Cada 8 horas violan a unha muller no Estado español. O dato repítese en todo o mundo, e isto é posible polo nivel de tolerancia social ás agresións sexuais. Unha forma de entender as relacións na que o dominio, o control e a necesidade masculina imponse a todo o demais. Nos Sanfermíns de 2016, La Manada, un grupo de 5 homes moi machos saíron de caza. Como eles mesmos denominan a súa forma de diversión, violar entre todos a un tempo a unha moza nun portal, con premeditación, brutalidade e saña. Unha violación que suma as innumerables violacións e agresións sexuais que as mulleres temos que sufrir na nosa cotidianidade. Somos moitas en silencio polo medo, a culpa, a vergoña, a condena social e, sobre todo, porque a xustiza está patriarcalmente apodrecida. Neste caso, a moza denunciou. Agora soubemos a sentencia de vergoña por esta terrible violación múltiple e a gravidade do asunto fixo que de forma urxente o movemento feminista convocaramos diferentes movilizacións. A raiva e indignación colectiva están ben sustentadas. La Manada recibiu o apoio patriarcal e misóxino da xustiza, o apoio necesario para lograr a impunidade, para perpetuar a dominación masculina nas rúas e en calquer espazo. Porque a función principal da violación está moi clara: a ameaza e intimidación constante das mulleres e así garantir o noso sometemento. A violación desta muller e de outras tantas polo mundo non remata coa agresión destes ben adestrados polo patriarcado. A ideoloxía patriarcal filtrase diariamente en todos aqueles alicerces que sosteñen e justifican o exercicio directo da violencia sexual cara as mulleres, consolidando un sistema, o patriarcado, cuxa estructura e os seus múltiples executores son os únicos responsáveis de que se condene por abuso sexual a 5 tipos que o que fixeron foi violar. Vivimos nunha cultura da violación que legitima este tipo de sentencias e que dota de impunidade aos agresores e deixanos nunha posición de vulnerabilidade a todas as mulleres. O caso da Manada é un de tantos e por iso saímos de novo ás rúas para dicir alto e claro que a rúa e a noite tamén son nosas, que queremos sentirnos libres nas nosas cidades, nas festas, nas organizacións, nas aulas, nos traballos. Os nosos corpos son obxecto de constante escrutinio público, compartiméntanos, somos un nariz, unha cella, un peito, un cu, cousifícanos. Apréndenos a calar e a agachar a cabeza diante dos homes. Eles son os que saben, e nós nunca somos boas abondo. Pero isto rematou. Reivindicámonos diversas e reais e amosamos o orgullo dos nosos corpos diversos e non estereotipados. O patriarcado socialízanos como cidadás de segunda, supeditadas a compracer aos homes, e hai homes que fan uso e abuso dese poder. Os que marcan territorio cos seus piropos, os que rin os chistes machistas, os que nos acosan, os que abusan de nós, os que nos agriden, os que nos violan, os que alentan a que nos violen Manada. Temos unha mensaxe para todos vós. Non existimos para satisfacer os vosos desexos. Non vivimos para ser algo voso, nin para estar ao voso servizo. Somos persoas e somos valiosas. Queremos sinalar tamén a quen mira para outro lado, a quen cala, a quen silencia, a quen legitima o agresor. Persoas, organizacións, empresas, institucións, sodes cómplices. Sodes tan cómplices como quen ignora as mudanzas legislativas exixidas polas feministas durante anos. Tan cómplices como os xuíces que, amparados por leis patriarcais, ditan sentenzas misóxinas. Tan cómplices como os machirulos que dende Forocoches e Burbuja Info acosan a feministas e difunden os datos persoais da vítima da Manada para identificala e acosadla públicamente. Si, sodes cómplices e responsáveis da cultura da violación. As mulleres compartimos experiencias, crémonos e estamos dispostas a tomar as rúas. A nosa mensaxe é clara. Ante o voso pacto patriarcal que dura milenios, estamos a respostar con sororidade, con aquelares multitudinarios que berran ao vento os nomes das nosas víctimas para convertelas en xenealoxía.
E non hai nada que poidades facer para negalo ou evitalo. Nunca máis unha muller sometida, nunca máis as nosas voces silenciadas. Somos multitudes e estamos listas e preparadas para a loita. Feminismo sen tregua.